Por lo tanto, creo que son cifras que demostran as claras que estamos ante un evento, ante un acontecemento pois que do que nos debemos sentir orgullosos. É un día, é unha ocasión magnífica para disfrutar o Día das Letras Galegas, sin dúda ninguna. Eu creo que non hai probablemente provincia que organice un acto central tan importante como este, sin ninguna duda. Por lo tanto, a mí non me queda máis que rematar felicitando unha vez máis aos organizadores, felicitando ao Concello de Celanova por acoller tamén no seu territorio unha exaltación, unha romería deste tipo, e dende logo ofrecendo, como sempre, a colaboración da Diputación, a colaboración e implicación total da Diputación, evidentemente, a través do centro, pero a través de calquera outra das actividades